CIGA de Vigo realizou este xoves 17 de outubro 9 actos simultáneos a media mañá en puntos significativos da cidade, nunha acción enmarcada na campaña das 100 medidas polo emprego que está a dar lugar a marchas e protestos por todo o país. As diferentes federacións levaron as rúas as súas propias reivindicacións sectoriais, realizando concentracións e despregando faixas alusivas aos diferentes conflitos. A CIGA Químicas realizou unha nutrida marcha nos arredores das instalacións de Fenosa, onde se rexeitou o encarecemento da factura da luz e se reivindicou o dereito á enerxía e máis a nacionalización das eléctricas. Pola súa parte, a CIGA Banca demandou entidades financeiras públicas e galegas diante da sede de Nova Galicia Banco. O telemarketing concentrouse diante de Vox en rexeitamento dos planos precarizadores e os despedimentos na empresa. Pese a Citroën foi o lugar escollido pola CIGA Servizos para realizar a protesta, demandando a readmisión das e dos despedidos en Eurest, concesionaria do comedor. A escasos metros, xusto diante do clúster da automoción, a CIGA Metal demandou salarios dignos e o fin da precariedade no sector. A CIGA Construción elixiu as obras da nova estación de tren para denunciar a precarización e baixos salarios nas obras públicas, mentres que a Federación de Administración Pública protestou contra os recortes salariais diante do edificio da Xunta. A Federación de Saúde conseguiu sacar a rúa numerosos traballadores e traballadoras do Hospital Xeral, concentrándose ás súas portas para rexeitar os planos privatizadores. A concentración da CIGA Ensino tivo lugar diante do Instituto Santa Irene, na que se demandou a readmisión para as e os despedidos do San Xerome da Guarda. A primeira fase da campaña das 100 medidas culminará o próximo sábado 19 nunha manifestación nacional ás 12 da mañá dende a Alameda Compostelá.